A conselleira de Economía e Industria, María Jesús Lorenzana, anunciaba esta mañá que o seu departamento está a piques de rematar os trámites para poder comezar a urbanización da ampliación do polígono de San Cibrao. Lorenzana lembrou tamén que están abertas as axudas para apoiar as empresas afectadas polos incendios. Estas axudas, no noso caso, que se tramitan por parte do IGAPE, están abertas ata o día 30 de setembro. Recordar que son unhas axudas moi sinxelas de solicitar para as empresas que poden cubrir ata 1,5 millón de euros nos danos e que son, ademais, compatibles, por suposto, ata o límite do dano producido con calquera outro tipo de axuda pública ou privada de seguro. A conselleira facía estas declaracións durante a súa visita á empresa Aníbal Metalmecánica Gallega. Sendo pequenos, exportamos case o 50% a Norteamérica e Europa e estamos moi ben posicionados no tema de componentes para a automoción na parte do vehículo eléctrico, co cual, todo axuda para chegar a este punto.